Buenos días a todos. Dime que, por favor, as pancartas que estades aquí diante, as máis grandes, si vos podes achegar un pouco ao concello, porque o resto da xente non pode ver o palco. Enhorabuena a todos pola participación tan masiva defendendo algo que é noso, como é o noso idioma. Empezo lendo o manifesto que nos pasou a plataforma Queremos Galego. O idioma é para a inmensa maioría das galegas e dos galegos un patrimonio único, propio, insustituible. Sentímolo galego como algo noso, independentemente da lingua que empreguemos no noso día a día. É a nosa creación máis valiosa. Poucas dúbidas hai de que se Galiza ten hoxe un certo grau de autogoberno, cunhas institucións propias e, nunha parte fundamental, debido a termos unha lingua e unha cultura propias. Lamentabelmente, desde hai un ano temos un presidente e un goberno da Xunta que parece non decatarse de que se están aí e grazas a termos un idioma de noso. Incumpren de forma infinita o mandato estatutario de promover o galego e andan as patadas con ele. O mellor exemplo desta política tan lesiva é o decretazo contra o galego, que, por exemplo, barre a nosa lingua da educación infantil nas cidades e prohíbe ao profesorado o seu uso nas materias do ámbito científico-técnico. E reclamando ás institucións que cumpran coa súa obriga de promovela para garantir a igualdade de coñecemento, a igualdade de dereitos e a igualdade de oportunidades. A plataforma Queremos Galego, impulsada e coordinada pola Mesa pola Normalización Lingüística e integrada por máis de 700 entidades de todo tipo, chama a sociedade a manter acceso ao facho da defensa do noso idioma. Ademais, anima o conxunto da cidadanía a que apoie coa súa asinatura a proposición de lei de garantía dos dereitos lingüísticos. Porque gañar as eleccións non significa poder exercer o poder de maneira absoluta. Merecemos uns gobernantes responsáveis que non estean a xogar co noso existir e que cumpran coa súa obriga de usar que a teñen, de defender que a teñen e de promover a lingua que nos une como galegas e galegos. O manifesto termina coa frase: só en galego Galiza ten futuro. Non sei se será así, pero seguro que todas e todos estades comigo en que, desde logo, en galego temos futuro.